Pontevedra despediu hoxe outra das actividades do programa municipal A Vida e Movernos. Durante 3 sesións, 12 alumnos adquiriron ferramentas para controlar a súa ansiedade no marco do obradoiro Vivir sen ansiedade. E que está axudando a xente a loitar contra esa ansiedade a través do movimento, do control da respiración, e creemos que, que é un elemento importante de cara a mellorar a saúde das persoas. Nós, dende a Concellería, seguiremos traballando nesa línea, apostando por este proxecto de A Vida e Movernos, buscando ir recuperando pouco a pouco esa normalidade que tanto desexamos. A actividade deixou unha pegada máis que positiva. Varias persoas quedaron en listaxe de agarda tras cubrirse todas as prazas pouco despois de abrir as inscricións, algo que demostra o interese crecente da cidadanía polo coidado da saúde mental. Estamos valorando, evidentemente, ampliar este tipo de cursos porque en realidad hai moita demanda, non? A xente responde moi ben porque a xente está claro que necesita volver a toparse, necesita volver a encontrarse, necesita volver a rir. A programación da iniciativa A Vida e Movernos continúa. Xa están a preparar novos obradoiros e actividades, fiéis á filosofía de facer propostas accesibles para todos os públicos. Vamos a ter bailoterapia, seguramente tamén vamos a ter breaking, recuperaremos tamén o baile urbano novamente, estamos tamén traballando na posibilidade de algún tipo de pilates que se poda dar na rúa. Estamos programando de aquí a final de ano 4 andainas que seguramente presentaremos ao longo deste mes en diferentes puntos da cidade do noso concello, tamén para favorecer recuperar o que xa tiñamos e favorecer que todo aquel que queira facer algún tipo de actividade física acorde coas súas posibilidades poida facelo. Ademais, este mes celebrarase a Feira da Saúde de Pontevedra, unha cita pensada como epicentro do conxunto de actividades da Vida e Movernos. Será os días 17, 18 e 19 de setembro. E a través da Feira da Saúde as diversas asociacións de ámbito sanitario van a ir propoñendo actividades propias das súas asociacións para ir tamén dándose a coñecer. Despois desta cita, o programa volverá ás súas propostas para animar a veciñanza a retomar a actividade física.